emendades, é algo raro. Ben, con respecto ás dúas emendas, imos apoiálas, porque, en efecto, comenzaremos coa emenda do BNG sobre a capitalidade da cidade de Compostela. É un feito indiscutible que existe un estatuto de capitalidade e que esta capitalidade, por cuestións históricas, simbólicas e administrativas, entre outras, reside en Compostela. Non imos caer en reduccionismos perigosos que sabemos que existen hoxendía, non imos caer no erro argumental de practicar o microchauvinismo propio desta terra, sino simplemente lembrar algunhas cousas que figuran na lei. No artigo 2.3, por exemplo, da lei 4/2002 do Estatuto de Capitalidade, non? Onde di que a Corporación Municipal Compostelán gozará da preeminencia honorífica e protocolaria que lle corresponde de acordo coas leis. Xa falábamos o ano pasado de que a honorabilidade estaba moi longe de ser real cos frecuentes casos de corrupción e agora mesmo co goberno dedocrático instalado na súa corporación, por tanto, honorabilidade que incumpre o propio Partido Popular, lóxicamente. A emenda do BNG presenta simplemente iso, que se respeite a través dos orzamentos, que se amosa a través dos orzamentos o respeto institucional que merece dito Estatuto de Capitalidade e dar cumprimento ao que aí se menciona. Non imos mencionar, porque xa se fixo o curso pasado, e o ano pasado, todo o que existe sobre a teoría da explotación. Xa se me falou de Luís Caramé Vieites, tamén hai que falar de María Cadaval, que no ano 2011 actualizou os datos de Luís Caramés, incrementaba, digamos, a contía superando os 6 millóns de euros que suporían os gastos derivados do Estatuto de Capitalidade. Pero nós o que queremos facer é ir un pouco máis aló deste efecto, non? Queremos reflexionar sobre en que se converteu Santiago de Compostela coa teoría da cidade de espectáculo, a cidade como espectáculo, onde o patrimonio cultural é vendido como mercadoría, onde todo contribúe a ser simplemente producto para consumo, onde a propia declaración de patrimonio da humanidade é un producto para o consumo. Estive lendo con curiosidade, agarrando a que se colgara no repositorio Minerva, a tese de doutoramento de Yolanda García Vázquez, La ciudad como espectáculo, marketing territorial, internet e economía cultural en Santiago de Compostela, éxito o fracaso. E interesa, sobre todo, que di cando nas conclusións no que asistimos é un turismo masificado en beneficio duns poucos, onde os axentes sociais non participan da súa planificación, onde asistimos a unha cidade de espectáculo de ollada desnaturalizada, tecnoloxizada, é dicir, deshumanizada, que agocha incluso os problemas de pobreza, porque o que queremos dicir aquí, e lóxicamente apoiamos a emenda do BNG, porque o que queremos é que o diñeiro sirva para a habitabilidade da cidade de Santiago. Onde está o criterio da habitabilidade cando todo se converte nun mero parque temático para turistas, para unha cidade masificada, que expulsa os propios cidadáns de Compostela? Porque non é posible dicir que recibimos no tamaño poboacional que ten Santiago, que é a cidade que máis visitantes e viaxeiros recibe, turistas recibe, e non obstante temos máis dun 20% de poboación activa desempregada e temos un 16% de persoas empobrecidas en situación de exclusión social. Onde está a habitabilidade da cidade de Santiago? Onde están os criterios que deben rexer para que se redistribúa a riqueza que supostamente xera unha cidade convertida en espectáculo, en escaparate, simple escaparate, que prefire vender fume e agochar as situacións duras de pobreza e expulsar as persoas en teito e logo plantar macetas? Iso é a cidade de Santiago, un parque temático, e nos queremos que o diñeiro se use para que sexa unha cidade que sí faga uso do patrimonio cultural desde o punto de vista da identidade cultural, pero, sobre todo, que sexa unha cidade habitable. E imos tamén apoiar a emenda do PSDG, que fala de plan de emprego a través do Concello e da outra sobre aumento na cobertura da protección social, porque, que imos dicir, Alternativa Galega de Esquerda presenta ao longo de todas as emendas das diferentes seccións
pois precisamente enmendas que reúne, por exemplo, en materia de emprego, máis no exercicio dentro das propias seccións, máis de 106 millóns de euros destinados a facilitar emprego, a crear emprego desde as distintas consellerías. E xa falaremos logo, lóxicamente, do incremento de gastos a través do artigo 2, do que significa para nós pois, traballar e loitar contra a pobreza, contra a exclusión social e a través de crear emprego digno e de calidade. Porque, lóxicamente, como non imos apoiar cando falamos de alto e claro de que o grosso da poboación galega, o 50%, está por debaixo dos 1000 euros e dese 50% ou 30% percibe un salario inferior ao salario mínimo interprofesional. Como non imos estar de acordo en que se favoreza a creación de emprego digno e de calidade e de que se aumente a protección social? Son eses dous epígrafes precisamente que os orzamentos e as políticas austericidas do Partido Popular pois contribúen a cargarse día a día, inda que, lóxicamente, como dicía antes, o becerro do ouro da competitividade, o máis con menos, pois, contribúa a facer creer que son capaces estes orzamentos de facernos sair da crise, de crear emprego de calidade e de proteger a sociedade galega, a cidadanía galega. Pero o único que temos é unha dereita caníbal que prefire reducir precisamente os recursos onde máis se necesitan, que en políticas activas de emprego e na protección social. Non vou reiterar aquí os numerosos argumentos que sairán máis adiante cando falemos do artigo 2 e das diferentes partidas económicas. Por tanto, nada máis e moitas gracias.